e pregar que cheguen alguén que se presta a abrilas. Serás un home invisible, unha gravidade que fai que o mundo xire, pero ti non poderás voar sin estrateros, sin xeridas, sin ares. Sin un pé de guerra que só vai as túas ansias de amizade. Venus, cando quer, baixa to leito dun mortal, digo Eneas Pius, e ti serás un tracto doce que abraza e desaparece, pedra que ni sente ni padece, porque túa forma dará os elementos, ou será tallada rompendo cachos de ti, apagando as túas arestas, sin que poidas nem tan sequera mover os peitos. Despois dun tempo, se un día, dous ou mil, pode que túas formas sexan dignas, pode que túas formas sexan dignas. 200.000 kilómetros afastan de Venus, non te extrañes de un amor non te sexa propicio. 200.000 kilómetros afastan de Venus, non te extrañes de un amor non te sexa propicio. 200.000 kilómetros afastan de Venus, non te extrañes de un amor non te sexa propicio. 200.000 kilómetros afastan de Venus, non te extrañes de un amor non te sexa propicio. A iniciativa sempre é labor femenino, as voces na cabeza, os teus enxeños, o teu maquinismo carecen de potencia. Non son precisos para que en tal como en paraquedas descenda de teus xonxos. Rito danos luz se esa fose a súa vontade. 200.000 kilómetros afastante de Venus, pero ela non sentirá a túa ausencia, se pode sentir a túa voz. Ese tacto que abraza permanece ao seu carón, mas se estiquen a procura, foguete potentísimo debería impelirte. Precisarás desa fe que querías perder. Terás que comprender que ese sol que che da vida está feito de guerra. Se non és astronauta, mellor que te deixes esperar por aquilo que ti non has de abrazar.